Xa está aberta a inscrición nos campamentos de conciliación de verán da Pobra que se desenvolverán entre o 22 de xuño e o 8 de setembro para facilitar a conciliación das familias durante todo o período non lectivo. As familias que o precisen a solicitar este servizo, que xa está consolidado no noso Concello e que cumpre todos os días non lectivos que desde que remata o curso hasta que se volve a iniciar en setembro e que está funcionando sempre moi ben e prestando este servicio tan necesario para algunhas persoas, algunhas familias que si o demandan. O horario será de 9 a 2, coa posibilidade de solicitar tamén servizo de madruga e comedor. O seu horario é de 9 a 2 da tarde, pero sempre hai a posibilidade de solicitar o servizo de madruga e comedor. O campamento está destinado a aquelas familias que precisen conciliar e que teñan fillas e fillos nadas entre o ano 2011 e 2019. As crianzas estarán acompañadas, como sempre, por monitorado especializado e levaránse a cabo actividades lúdicas, deportivas, xogos tradicionais, saídas á praia, serán sempre propostas que terán un carácter integrador e terán recreativo, pero sempre o común que terán estas actividades será que terán un eixe baseado na igualdade de oportunidades. O Concello ofrece a posibilidade de realizar as inscricións por mes completo, cun custo de 60 euros cada mes ou por quincenas por 40 euros. En canto aos períodos non lectivos de xuño e setembro, o prezo da matrícula é de 15 euros cada un. En caso de varios irmáns, aplicaráselle un desconto do 50% ao segundo e o terceiro será de balde. Poden realizarse no Departamento de Igualdade.